O sector da náutica deportiva é un dos que máis notou a crise. A pesar diso, os últimos datos referentes á venda de embarcacións son máis que optimistas e fan pensar que o sector se está recuperando, aínda que, como afirma José Teijido da Marina Vilagarcía, moi lentamente. Y voy a decir despegue, no sé si llegará tanto como a despegue, pero sí empieza a haber movimientos y empieza a haber compra de barcos. Este último trimestre es el primer trimestre que da positiva la venta de barcos, lo cual quiere decir que cada vez que se vende un barco tiene que haber una plaza de amarre en disposición. A importante labor de promoción que levan a cabo dende Portos e Turismo de Galicia asistindo a feiras náuticas internacionais, tal e como sinala Teijido, estáse a ver reflectida no interese que comezan a espertar os portos deportivos da comunidade no estranxeiro. Y referente a tránsitos, nosotros estamos muy agradecidos a Portos de Galicia y a Turismo de Galicia, porque desde hace 4 o 5 años, o alguno más, están yendo a exposiciones de París, Rotterdam, Alemania, con lo cual esto estamos dando a conocer nuestros puertos, nuestras instalaciones, y empiezan a venir a recalar. A pesar de que o usuario principal deste tipo de portos é o propio cidadán do núcleo de poboación máis cercano, as instalacións galegas están espertando o interese de futuros usuarios internacionais que valoran a menor antigüedade das mesmas con respecto ás do resto de Europa. Dende Marina Vilagarcía sinalan ademais as boas condicións da ría de Arousa para a práctica da náutica. Además tenemos otra ventaja enorme, que tenemos unas rías. Tenemos esta ría de Marina Vilagarcía, la cual, bueno, el eslogan que se domina, por decir, en la náutica es que se puede navegar 365 días al año sin perder la costa de vista. Yo suelo decir que aquí dentro de la ría de Vilagarcía se puede estar una semana navegando, durmiendo cada día en un puerto y otra cosa muy importante que tenemos, y comiendo en un restaurante distinto, y todos con muy buena calidad. Yo creo que la gastronomía es un punto importante. Xa o ven, todos son puntos a favor para os portos deportivos da costa galega. Por outra banda, coas súas máis de 400 prazas de amarre, o Porto Deportivo de Marina Vilagarcía é unha excelente opción para todos aqueles amantes da náutica que buscan unha zona navegable os 365 días do ano e que ademais ofrece unhas inmellorables comunicacións por terra, mar e ata por aire se temos en conta a cercanía con Santiago de Compostela, como se de unha gran urbe se tratase, sen saír dunha fermosa vila.